Pois hoxe estamos aquí en sinal de protesta diante do Marco debido pois, aos recortes que vai a sufrir pois, este museo. ¿No? As pugnas políticas entre o PSOE e o PP súmanse aos recortes da administración para degradar non só as nosas condicións de vida, sino as infraestructuras culturais públicas. Desta volta é o Museo de Arte Contemporánea de Vigo, o Marco, quen paga as consecuencias da nefasta xestión das políticas neoliberais e que podería rematar incluso no seu peche, tal e como denuncian desde a CIGA. De momento, o museo sufriu unha reducción do 46% no seu orzamento, o cal supuxo un 30% menos tanto de atención ao público como nos servizos de limpeza, ademais do cese de 5 vixiantes. Este proceso conleva, ademais, a reducción dun 25% dos salarios dos traballadores que continúen no seu posto. Pedro Pérez, responsable de negociación colectiva da CIGA Servizos, denuncia que ningunha destas medidas foi consensuada cos traballadores e traballadoras do Marco, ademais de alertar do cese de aportacións da Diputación e da reducción en 200.000 euros por parte do Concello, o cal podería paralizar a actividade do museo. Entonces, pues a situación mirámola pues moi difícil, ¿no? E todo por isto, por unha pugna política pues tanto entre Abel Caballero como con Lozada, ¿no? A partir de hoxe que estuvemos intentando pues manter unhas reunións entre distintos patronos do museo e non obtendo pues a resposta que entendíamos que debería ser, pues vamos a comezar, sí, un calendario de movilizacións que vai a ser tanto no Concello de Vigo como na Diputación, ¿no? E posiblemente pois pues, en actos públicos pues tanto de un como de outro organismo. Golpán, cabrón, encontra unha solución. PSOE, PP, Madrid, Madrid, PSOE.